influencer. Influencing. Eso. Xa, mirei nuna gallega outro día, influencing. Ela, ti sabes o que é eso, Ela non Paco? vou saber. Que é? É unha seta. É unha seta. Ela... Seta? Sí. Fanlle fotos a todo. Fanlle fotos a todo e despois non poden comer animais. Nada que teña patas, nada que teña patas. Ai, Dios mío, entonces igual son unha influencer, porque eu, por exemplo, unha banqueta non a como. Eu tampouco, igual somos influencer, non sabemos disso. Non sei. Non poden comer animais que teñan patas, entendes? E digo eu, pero un chourizo ao repolo poderei botar. Alá, o cocho patas non ten, claro, no. Quitando os lacóns e os xamón, patas non ten, carallo. Ten 4, 2 e 2, 4, non hai que ser Félix Rodríguez de la Puente. Por saber que lle poño eu agora a chica esta para comer, Paco. Ponlle algo. Dios mío, é que, mira, si Veneno del Arpeiro estuvera estes rompederos de cabeza, non iba a cantar mentres Non cantaba, comía. non. Xa che dixo Non eu. cantaba, adelgazaba, carallo. Sí. Vas ali ou vou? Vou ali, vou a investigar a ver que pasa. Usted non é daqui, verdad? Dixen eu polo andar, este é de fora. Onde deixaría o cabalo? E digo eu, é bonito isto, verdad? Isto cando acaben a rotonda vai quedar moi ben. Non é daqui, non. Mentían el gallego. Non é daqui, non vai ser de fora, non. Que sí, que son daqui. Ai, sí, é daqui. Ai, sí. É lá. Ricarai. Vostede nunha foto non queda ben, Eu non quedo ben unha foto. Eu a vostede onde lle pode facer foto? Non faga foto, muller, non fai falta que faga foto. É lá que fai por aquí. Pois a verdade é que o que veño a facer é vou abrir aquí ao lado, pois unha oficina de coworking. Facía moita falta aquí, Aquí sí, aquí. Fai moi ben. Desde que pichou a sala de festas e abriu o tanatorio, aquí non